a Laura Romero e a Emma Pereira, e também do Hugo Domingues Silva, representando a USP, não é? Nesse formato novo que fizemos, com a junção do NUEG, do PROEG, da SEG da Bahia, não é? E da USP, e da Nova de Lisboa. Né? Hoje o Anton não está presente, mas nós fizemos um trabalho, como falou o João, né, unindo a lusofonia e a galeguia, né? Ou, na verdade, talvez a lusofonia seja outro nome da galeguia. Então, que tenhamos boas jornadas, não é? E eu vou passar, então, também ao Fernando Osório, que está aqui representando, né, o NUEG da UF, e depois a Tayane Gabriel, né, no comando dessa jornada de hoje, e as palestrantes, e o Hugo, também o nosso palestrante, vai, então, começar, tá bom? Então, Fernando. Boa tarde a todos, né? É com muita satisfação que nós fazendo esta abertura da sessão de hoje, desejando a todos bastante proveito, né? E, mais uma vez, parabenizando a todos pela iniciativa e agradecendo a presença dos nossos convidados. Posso começar, então, Cláudia? Vou reiterar meu boa tarde, né, para quem está desse lado do Atlântico, boa noite para quem está do outro. Queria agradecer a presença de todo mundo, tanto dos assistentes da organização também, dos palestrantes, das universidades também que colaboraram com essa atividade. Mas eu não posso deixar também de agradecer ao Juan, que fez a intermediação entre Laura e eu. E assim a gente também conseguiu compor hoje o nosso painel de convidados, através também do Juan, que esteve presente na folheada que fizemos com a disciplina de Introdução à Cultura Galega desde o PROEG, né, que aconteceu no mês passado. Queria dar uns avisos iniciais. Eu sei que tem muita gente que está acompanhando desde o primeiro dia, então já estão achando um pouco repetitiva essa introdução, mas eu acho bastante necessário primeiro eu me apresentar, né? Eu sou a Tayane Gaston. A Cláudia me convidou desde o ano passado para ser a professora responsável pelas disciplinas de galego por conta da pandemia. Ainda não temos um leitor oficial, então eu assumi essa responsabilidade e tenho ajudado ela na organização desses eventos também. Temos atividades mensais e essa faz parte de uma parte da nossa programação, né? A gente tem programação até o final do ano, tem muita coisa vindo por aí. A outra questão é que eu queria dar assim, avisos técnicos, né, de informática. Essa comunicação está sendo gravada, ainda que não apareça oficialmente para vocês aquele botãozinho, né, que é aquele aviso. Ela vai ser gravada e vai ser disponibilizada no nosso canal do YouTube. A gente sempre pede que quem tiver vontade, se sentir confortável, pode abrir câmera, microfone no momento conveniente, mas se não se sentir confortável, não tem problema, a gente tem moderadores também de olho no chat, caso haja alguma dúvida, ou vocês queiram participar de uma maneira indireta. Então fiquem à vontade, mas saibam que está sendo gravada e a gente disponibiliza todos os dias após o fim da jornada. A gente leva meia hora para fazer o upload do vídeo, então se vocês perderam alguma coisa, vocês conseguem recuperar no mesmo dia. Fora isso, só mesmo expressar meu agradecimento, né, pela presença de todos vocês. Só um minutinho que eu tenho que assistir pessoas aqui. E vamos começar a nossa primeira atividade, né? Como estava programado no cartaz, a gente vai começar com a Laura Romero e com a Emma Pedreira. E aí eu vou ler rapidinho o currículo delas, porque vocês vão ver que são três convidados que têm um currículo muito longo, e aí a gente fez um resumo só para vocês terem ideia da honra que é a gente receber ele hoje. Aí só um momentinho para aceitar aqui. Eu vou começar pela Laura. A Laura é ilustradora e musicista galega. Ela atua como baixista desde 2016 num grupo chamado, Laura, me corrija se eu estiver pronunciando errado, Zenza. Bien. Gústame más que como se dice aquí, así que no me queda con eso. Ai, que merda. Ela nasceu em Alicante, instalou-se em ordem aos 8 anos, estudou Belas Artes na Universidade de Salamanca, na especialidade de pintura, e iniciou desenho urbano do Festival Porto América. Ela se dedica também à música, né? Como eu comentei,
um trabalho como baixista, porque ela substituiu um integrante que infelizmente faleceu em 2016 nesse mesmo grupo. Ela também participa, foi assim que eu conheci a Laura, do projeto Músicas Galegas Ilustradas. Sigam ela no Instagram, é um projeto muito bacana. Ela também forma parte de O Galego, a Minha Língua Própria, da Deputação da Corunha, e foi finalista em 2018 nos Prêmios Martim Codax de Música na categoria de Melhor Meio de Comunicação. E também foi finalista em 2019 e finalmente ganhou o prêmio em 2020. Vou comentar também sobre a Emma, para elas poderem se articularem, né, da maneira que elas quiserem se organizar em relação à fala, já que elas vão se apresentar juntas, né. A Emma Pedreira é licenciada em Filologia Hispânica, é poeta e narradora, e ela se enquadra na geração dos anos 90. Ela faz parte da plataforma de crítica feminista Cega, que tivemos ontem aqui a presença também da Marga e da Núria. Ela participou entre 2016 e 2019 e colabora com a revista Ligeia desde 2018. E nesse mesmo ano ela ganhou o Prêmio de Crítica Espanhola em Língua Galega pelo seu livro Bibliopatas e Fobólogos. Ela ganhou uma série de prêmios, inclusive o Prêmio de Xerais de novela. Ela tem mais de uma dezena de livros e eu queria só comentar alguns para a gente ter um pouco da ideia, né? Vou comentar os mais recentes, né? As Vozes Ágrafas, de 2019, o Aire, que é de 2021, é desse ano, super recente, e Relatos de Ulloa, de 2019. Ela participou também de uma compilação, né, na verdade, de uma publicação coletiva chamada Entre Donas, em 2020, e contava com 10 relatos de escritoras galegas atuais, colocando as mulheres no centro da história. Bom, com isso eu dou formalmente as minhas boas-vindas a vocês e passo a palavra para vocês duas. Obrigada. Obrigadíssima. Bom, Laura. Hola, a ver como facemos para facer unha conversa agora. Bueno, queres que empece eu ou empezas ti? Daí ti porque eu estou escoitando as cativas matarse no cuarto do lado e estou un pouco pendente. Teletrabalho, é assim mesmo, não se preocupa. No, son dúas crianzas. Un pouco están no cuarto do lado. Sozinhas. Perigo. Pois non sei se queres empezar ti explicando un pouco o libro e despois explico eu a miña parte gráfica, non? E facemos un diálogo como facemos sempre ou intentamos, porque vía pantalla pois é un pouco complicado, pero vamos, se vos parece. Pois sí. Pois nada, explicamos, bueno, que o máis recentísimo Premio das Letras Galegas está outorgado a quinta muller, non? Dende 1963, que se celebrou por primeira vez adicándolle a Rosalía de Castro para celebrar os 100 anos da publicación de Cantares Gallegos, que foi a primeira obra oficial da nosa literatura e da nosa poesía máis universal e que conclúe, polo menos a día de hoxe, chega a quinta muller, só a quinta muller, non? Que é Xela Arias. Cando se soubo da adicación deste ano á figura de Xela Arias, pediuse a ver se podía facer algo relativo á figura de Xela, pero eu non quería facer algo do estilo de todo o que se ia publicar, non? Nun ano como este, alrededor do Día das Letras, o que adoita acontecer é que se publiquen moitísimas obras, biografías, se recuperen obras perdidas, inéditas, se reeditan obras antigas. E entón non quería facer nada diso, senón facer un libro completamente diferente, e entón optei pola conversa. Xela para min era un referente absoluto na miña escrita, a hora de ler, a hora de posicionarme no mundo como poeta. E, aínda que tivemos uns anos en que puidemos ter convivido nos espazos públicos da literatura, pois non se deron as circunstancias. Estamos xuntas, recollidas nalgúna antoloxía, pero nunca estivemos recitando xuntas,
xuntas nin nos mesmos lugares, pero aínda así é como se quedase unha conversa pendente entre e nisto consiste este libro, nunha conversa entre dúas poetas e ao mesmo tempo unha reflexión sobre o que é a poesía e sobre o que son os 4 libros de Xela Arias. Para diferenciar un pouquiño o que son os textos de cada unha, as palabras de Xela, os textos de Xela están en tinta violeta, en tinta lilás, os meus en tinta negra. E para que sexa dentro da mesma páxina en edición, non teño o libro aquí, porque foi todo un pouco repentino, estaba amosando Laura, que, bueno, Que non se ve a moito, tipografía pero violeta. isto sería o lila, isto sería o negro, pero non se ve moito, porque a cámara... Pero bueno, Sí. facedes unha idea. Bueno, non sei nin o libro, está aí por aí perdido. E iso, despois convidamos, aínda que xa estaba na nosa cabeza dende o principio, falo de min e da editora, de Belén López, xa estaba na nosa cabeza que queríamos ter un traballo gráfico de outra muller e tiñamos moi claro o nome e queríamos que fose Laura Romero. Entón, cando xa tiñamos a estrutura do libro feita, xa lle podíamos dar un traballo sobre o que facer ela o seu, pois a chamamos e, bueno, pois o resultado é obvio que aceptou e que estamos agora pois tratando de defender o mellor que podemos. Así que, Laura, a tu parte esta e nada. Pois, bueno, para resumir un pouco, o libro, as dúas persoas que aparecemos aquí arriba, unha Emma, que, como ben dixo, é unha persona moi influenciada polos versos de Xela, poeta, moi acostumbrada a tratar coa poesía, obviamente, non? A poesía é parte da súa vida, e de repente entro eu, que prácticamente non leo nada de poesía, non porque non me guste, senón porque sempre adoito ler outro tipo de lecturas máis relacionadas ca investigación, cas mulleres na música, con pioneiras do rock, do punk, etcétera, etcétera. Entón, cando, por tema de tempo, sempre acabo deixando a poesía e outro tipo de lecturas aparte. A cousa é que unha persona como a min, que non está habituada a enfrentarse á poesía, chega a un proxecto como este que non ten que interpretar a unha poeta, senón ten que interpretar a dúas de golpe, no mesmo traballo. Entón, encima con bastante pouco tempo, porque o tema do tempo igual despois o retomamos, que sempre falamos del, porque nos fai moita gracia contalo. A cousa é que a primeira reacción foi moito medo, porque eu estou acostumbrada a facer outro tipo de ilustracións. Tallán, decías, o de músicas galegas, é o proxecto así máis coñecido que fago, pero en xeral todo o que fago relacionado ca ilustración ten que ver con ese estilo. Ao final é plantarse a facer bocetos, a traballar co Photoshop aquí diante do escritorio, é unha maneira moi clásica, non, de traballar a imaxe, bocetos, ideas, non sei, de formar os bocetos ata que xa te empezas a meter na arte final, pero neste caso optei por facer unha forma de traballar totalmente diferente para min, que é facer algo sen saber o que vai sair. É unha maneira que teño eu de enfrontarme ás cousas novas, non? Neste caso, ter que poñerlle imaxe a un texto poético, e o que fixen foi empezar con pequenos, bueno, con conceptos igual un pouco desvinculados entre sí, e fun buscando imaxes aleatorias de cada concepto para traballar con esa collage. Sempre falamos de esa elección de usar a collage para este libro, para min por primeira vez, porque era a maneira que tiña Xela
de escribir, porque él ao final o que facía era romper as palabras, o que desmontalas, inventar outras a partir de palabras que xa existen, e de alguna maneira, eu eso non o tiña tan en mente, realmente eu non coñecía tanto a figura de Xela, pero a idea de facer collage despois de ler este texto demostra que ao final eso se ve xa na primeira lectura, non sei se me estou explicando, porque é un pouco extraño de explicar, pero a cousa é que creo que este libro funciona para achegar a poesía a xente que, como a min, por exemplo, pois non estamos habituados a tratar ca poesía. Non só se fai poesía con letras e con palabras, senón tamén se pode facer poesía con imaxes, que é un pouco o que intentaba facer eu cas miñas obriñas neste texto, facendo un pouco, bueno, metendo cousas que teñen que ver coas palabras de Emma e outras coas palabras de Xela. Isto a medida de ir coñecendo eu a figura de Xela, que non a coñecía, xa vos dixen. Entonces foi un proceso un pouco raro, foi un pouco raro porque non estou acostumbrada a traballar así, pero ao final foi moi bonito, porque ao final vou descubrindo unha figura nova e agora, pois a tope con Xela, e son unha fan máis. Por culpa de Emma e de Belén, que me meten nos proxectos que non sei de onde me veñen realmente. Falamos do tempo. Pero bueno, está xenal porque o que faz é integrar unha linguaxe nova, non? Fala do tempo, sí. Aquí vai frío. É que te ollo super tarde, entón é un pouco complicado comunicarse contigo. Sí. A mí pásame igual, que te escoito como tarde. Vale. Pois o que dicíamos do tempo, que nos fai moito chiste, a verdad, é porque este proxecto, bueno, Emma non o dixo, pero é un texto que saiu en 3 días e 3 noites. O meu traballo tamén tivo que ser non en 3 días, pero creo que foron uns 15 días, e a metade dese tempo o empreguei intentando saber o que querían facer nese libro, porque para min era unha cousa tan extraña que non acababa de entender o que querían. Realmente elas pensaban en min como ilustradora de esas imaxes que vos contaba, que é o que fago sempre, pero ao final saíu outra cousa radicalmente diferente e funcionou moi ben e acolleste super ben, tanto ti como Belén, como a xente que está a ler o libro, é realmente unha sorpresa. Era unha preocupación que eu tiña, porque como levo moi pouco dedicándome á ilustración, facer un traballo radicalmente diferente podía perjudicarme no sentido de que a xente non ubicara o nombre e a imaxe. Pero ao final non me arrepinto de nada, dame igual que pase eso, realmente, non? Porque ao final é o que che pide o corpo, e ao final o que eu tiña que facer era interpretar todo ese diálogo entre Emma e Xela, pasalo por min e pasalo pola miña man e plasmalo de algunha maneira. A verdad que estou moi contenta. Non sei se enseñar algún, mentras se queres, Emma, conta outras cousiñas, a ver se se ve ben dende a pantalla. Ui, paraches, Emma. Frente nunca... Sí, pareime. Que aquí non teño moita cobertura, pero non teño... Vemos, pero moi pequenininha. Que non se ve moi ben. Non sei se se podería compartir pantalla, porque entón podía... Sí, pode. Hai aquí para primer, xa estou ao lado dereito, abaixo, presentar agora, e podes poñer pantalla completa, pantalla inteira. A ver.
Bueno, Emma, se queres ir contando cousiñas... para presentar agora. Porque creo que ainda que eu estou compartindo pantalla, escoítase, non? Sí, efectivamente. Vale. Sí. Bueno, pues eu podería falar de como tiñamos a Laura na cabeza, non? Cando estábamos explorando os textos de Xela, e como reinterpretar pola súa vida moi breve, moi xenérico, e ao mesmo tempo tamén reinterpretar un pouco a poesía da autora nos 4 libros, porque é unha autora realmente complicada de entender, moi autorreferencial, cunha lingua moi moderna para o momento. Estamos falando dunha muller que escribiu a finais dos 80, a principios dos 90, e que a obra agora mesmo ainda resulta dura de entender. E iso que xa somos moito máis abertas para o significado poético. E entón, cando Laura chega ao proxecto, nos tiñamos falado dela como ilustradora, coñecíamola por esas ferreñas de rock and roll, polas músicas galegas ilustradas, polas capas do disco de Cenzar, por exemplo, e tiñamos a idea da ilustración na cabeza, pero de repente ela está lendo os textos de Xela Arias e di, vou facer collage, non? E entón dixemos, ostras, moitísimo realmente iso é o que fai fallo, non? Sen dicirlle nada, ela sou amigo o universo de Xela, tamén das linguaxes diferentes. Xela é unha autora que muda moito dun libro para outro, non? Que mesmo está facendo a poesía dura e difícil e de pronto é nai e fai unha poesía máis branda, máis diaria, máis para todo o mundo, mesmo para a súa crianza, e que abarca, atinxe moitísimas voces diferentes, unhas voces tan plurais que no último libro recolle unha voz que non é propia, senón dunha persoa migrante, chegada ao mundo hostil, enferma, é capaz de poñerse en boca, non? Ou de meterse na boca as palabras de discursos que non lle corresponden. Entón, Laura chega a incrustarse na poesía de Xela Arias do mesmo xeito, non? Cando decide facer collages e abandonar un pouco o seu lugar de confort, que sería hasta o momento a ilustración, e nos vai presentando collages que funcionan perfectísimamente con tanto cos textos meus como cos de Xela. Un libro absolutamente armónico e que ademais que ofrece moitas linguaxes, non? Que son a linguaxe directa de Xela Arias, a miña, a conxugada entre as dúas, a revisitación dos textos orixinais, os textos orixinais, a linguaxe plástica de Laura. Hai un feixe de posicionamentos non diferentes. E sempre digo que a linguaxe plástica é unha maneira de ler o libro en sí tamén. Só nos quedamos coas imaxes, temos unha carga poética igual de potente xusto ao final do libro, non? Ainda que non recollamos o texto de ninguna maneira, ou as imaxes xa ofrecen unha serie de poemas, porque ata recollen versos, non? De autora. E, bueno, foi un cambio de registro, non? Para ela, o sea, para nós, que ela o fixese, porque encauzou o libro cara a unha intimidade, non? Coa autora que nos valeu que agora mesmo pois son actividades fantásticas, como é collage en directo, como é convidar a xente a facer collages tanto cos versos, coa palabra, como coas imaxes, non? E que se fundan esas linguaxes, a poesía con outras disciplinas. Xela Arias era unha autora que tamén xogaba con outras disciplinas, sentires como a cabalos profano coa poesía, en Intemperio faino coa música, non? E agora, pois, coa plástica, pois queda tamén incrustada aí unha linguaxe, non? A maiores. Laura.
Pois, nada, estaba pensando no que a mí máis me chocou de Xela, aparte de a súa maneira de escribir, obviamente, era tamén, pois, o que dicías agora, Emma, dese diálogo con outras artes diferentes e que parece que non teñen que ver, e ao final a poesía sempre pode dialogar con calquera tipo de arte, non só coa ilustración, senón pois ca música, co teatro podería, non sei, podería estar en diálogo con un montón de cousas, incluso ca cociña. Poderíase facer, creo que, actividades de diálogos da poesía en todos os ámbitos. Isto para traballar con nenos é moi interesante porque eles teñen menos prexuizos a hora de interpretar as cousas, a arte contemporánea, a poesía e todo este tipo de artes que cando xa somos maiores lle temos un pouco de medo porque temos medo de non entender, cando realmente ás veces non se trata de entender, senón de sentirse máis. Iso pasa un pouco cas cores, pois eso, ca arte contemporánea, non? Eu, traballando con nenos, pois tiñan unha mente moitísimo máis aberta que xente adulta que di, eso tamén o fago eu, non? Eso é un pouco o que me gustou da figura de Xela, que eso xa o estaba facendo hai 30 anos, e aparte ese estar nas marxes, que é unha cousa que ti insistías moito cando me falabas dela ao principio, Emma, que era unha tía moi punky ao final. En parte, claro, o de facer collaxes é por moitas cousas, non só por unha ou por dúas. O punk, unha das redes sociais que usaba o punk eran os fanzines, ou polo menos eso me contaban as mulleres que viviron o punk e que tiven oportunidade de falar con elas, que facían eran fanzines e mandalos por carta a outros países ou a outros lugares, e ao final o fanzine está feito de collage de arriba a baixo, dende os textos ata as imaxes, esa linguaxe, esa estética de collage tamén é unha cousa que queríamos conseguir no libro, de algunha maneira, non? O de usar, non sei se vistedes antes ben as imaxes que se compartiron, a capa que é amarela, con estes grises e con estas liñas que parece que non teñen sentido, que son totalmente abstractas, e a cara mal recortada, que aquí vou contar unha anécdota, que a cara mal recortada a fixen así para facer o boceto da capa. Despois dixen, despois o recorto ben. E cando recortei ben, vexo que non funciona. Entón, eu creo que, de alguna maneira, este libro intenta tamén imitar esa estética do fanzine que se facía antes e que aínda se fai agora, dese recorte, fotocopia en branco e negro e grapado. E bueno, non sei, a verdad que é un libro bastante curioso. Claro, falamos moito do libro, pero ali non o tedes, entón realmente non sabemos. Bueno, por eso vos enseño tamén os bocetos cos textos e tal. E nada, é un... Bueno, eu... Hai en electrónico. Ui, dime. Non sei. Se o hai en electrónico, non sei. Pois Se non está en sei. formato electrónico, non sei. Pois non sei. Eu creo que sí. Pois pode ser. Tenemos que preguntarlle a Belén, porque somos moi bella usanza, nos, de libro de papel. Dá para estar. Realmente esa maneira de estar nas marxes e facer os fanzines e as cousas que non tiñan que ver cos circuitos, non sei, tradicionais ou reglados, ao final tamén este libro saiu un pouco así, non? O proceso foi un pouco... Ao final é máis interesante o proceso, ás veces. Por iso vos contaba o do recorte da cara. E realmente o proceso foi todo... Ao final saiu todo do WhatsApp, realmente. Temos que publicar un libro coas conversas de WhatsApp. Sí, que non deixa de ser unha marxa. Claro, bueno, é unha maneira de traballar como outra calquera.
bueno, non sei que máis vos podo contar sobre as cores, que sempre me gusta moito falar das cores, de por que estamos tan tolas agora co amarelo e co lila. O amarelo é unha cor que para min é a cor da luminosidade por excelencia. É máis, sempre di que o Día das Letras non deixa de ser unha homenaxe póstuma. Ela o que quería era non facer algo triste, lúgubre e fúnebre en xeral. Entón, aínda que si hai que tratar a figura de Xela con respeto, porque non deixa de ser unha persona que faleceu hai 18 anos, máis. Non, faleceu hai moito tempo. 2013. No, 2003. 2003. Sí. Pois non deixa de ser unha persona. Sí, certo. Ui, córtase un pouco. Non son capaz de dialogar Non sei. contigo, Emma. Non, quedei aí. A cousa é eso, Non sei que pasou. que aínda que non queríamos que fora algo póstumo e triste, bueno, póstumo sí, pero que non fora algo triste e gris e solemne de algunha maneira, porque realmente Xela non era así. Pois saiu a idea de facer un libro amarelo, porque é un libro realmente moi pequeniño, é moi pequeniño, non deixa de ser un libro que pode ser outras cousas. É un caderno para apuntar, é un caderno para recortar, hai un xogo por aquí polo medio. E que fora amarelo, pois, aparte de porque é a miña cor favorita, é a cor da luminosidade, que é o que quería que transmitira o texto de Xela, non? Que chamara a atención, porque para min a parte importante é a que vos dixen de achegarme a poesía. Pois eu quero que outra xente se achegue a poesía e que deixe de terlle medo, como eu lle tiña, para coñecer máis a esta poeta e a outras máis, non? De aí que fora amarelo. Creo que Emma se congelou por completo. Sí, estou en Frozen. Escoitadesme, polo menos? Non. Eu Sí. escoito, sí. Falache xa do tema Pero bueno, da igual. Do que? dos Emma, textos lilas. se queredes, Emma pode desactivar a cámara, que así vai estar coa conexión un pouco máis estable, penso. Vale, pois a desconectar. Non me deixa. Todo quedou colgada a aplicación. Ui. Hola? Hola, escoitamos. Escoitades, vale, Sí. quedou colgada a aplicación, non me deixa... Ui, marchou. Non sei se vos... Bueno, sigo eu ata que veña. Claro, é un pouco raro falar así tanto deste libro, porque eu foi a última en chegar ao proxecto. E como eu non trataba ca poesía, síntome un pouco... non invasora, non? Pero un pouco persona que ven de fora a facer un traballo e apropiarse en poucos días do discurso dunha poeta cando realmente Emma a que vos pode falar máis sobre ela. Eu vos falo de como interpretei eu, de por que esa cor amarela, de por que, non sei se vos falou xa ela, os textos lilas, sí que o dixemos xa, o de que as súas palabras son negras e as palabras de Xela son lilas. Obviamente a elección de que foran lilas non é casual, porque unha persona que sempre se dixo feminista, aínda que non tivera que repetilo todo o rato, senón que xa estaba implícito nos seus textos, e a cor que está xusto o contrario da roda cromática do lila é o amarelo. Entón, de aí que quedara a portada amarela, aínda que se fixeron probas con outras cores, e non funcionaba igual. Ora, Emma, estábamos falando das cores. Ah, vale, perfecto, porque a min quedoume colgada a aplicación e non podía nin desconectar.
conectar a cámara, nin conectar, entón aí volvín a entrar. Agora sí que me escoita. Sí, cortas un pouco, pero Sí. ben. Uf, é que hoxe, como estamos todos traballando coa... Pois non podemos, estamos saturando a banda, de alguma maneira. Iso, non sei de que estades falando das... Sí, dos textos lilas, do amarelo, da portada. E de que podo falar eu agora? Pois estaba falando de por qué, de como Xela se... Temos que... Ui. Pasan cousas raras aquí, non sei quen está falando. Ollo ruidos, perdonade. Estaba falando de por qué esa elección de que foran os textos lilas, desa importancia do lila e do feminismo o sea, de como Xela era feminista e non o dicía todo o rato, non tiña esa necesidade de dicilo, non? Non sei se me oes. Creo que Emma non me oe xa. No. É que... Pero non Escoito, sei. non, ben, Que presentación tan rara estamos a facer. Sabes que pasa? Que estamos moi acostumbradas a como facer unhas presentacións pouco serias de alguma maneira, non? De realmente chegar a un sitio e facer unha conversa entre nós, porque realmente o proceso foi así, foi unha conversa, primeiro ela con Emma, pero, o sea, con Xela, pero despois ela comigo para darme un pouco, o sea, para darme ideas de como podía empezar ese traballo, e ao final as presentacións tamén teñen ese formato diálogo, o sea, como no WhatsApp, pero na realidade, e xa unha cousa que é moi guai deste libro é que van saindo actividades, é unha cousa moi maravillosa que achegar a poesía ás novas xeracións, aos nenos e sobre todo a xente máis adolescente. E cando facemos eses recitados que fai ela con música de fondo, eu fago colases en directo. A idea de facer os colases en directo era un pouco tamén para animar a xente, aos rapaces e as rapazas, para que se animaran a crear cousas sen esa presión de non debuxo ben, non me vai sair ben, o que sexa. A colaxe un pouco máis xogo, e un pouco máis gimnasio visual, non sei como explicar, non fai falla que teñas que ter unha formación en debuxo, en proporcións, en perspectivas tremendas, podes facer algo superinteresante como o estamos demostrando realmente. Saen unhas cousas nos obradoiros. Eu teño un libro virtual, así que se queres tamén que comparta o proxecto, avísame, vale? Ah, vale. A ver se Emma, estás aí? Hola. Hola, Emma. Non sei se me estabas escoitando todo este rato. Escoita. Bueno. Sí, estaba te escoitando. Sí. Acabo de ler por aquí abaixo unha pregunta que di que como foi a recepción do libro entre a xente nova. E bueno, pois realmente Ui. Perdeu a conexión outra Os textos en directo non se escoita. Agora sí. Puf. Así moi complicado. Agora sí que escoitamos un pouco. Pero xa non. Senón, eu podo... Espera, de que teño... Estáme dicindo Emma que lle falla a conexión e que vaya seguindo eu. Acabo de ver a pregunta de como foi a recepción do libro entre a xente nova. É moi curioso porque, falando de medos,
tamén sempre me dá un pouco de reparo e de medo enfrontarme a xente adolescente moitas veces por esa actitud que teñen eles, de esa actitud de cando os ves na clase sentados con así repanchingados, como con esa actitude de impórtame merda o que me esteas contando, non? Pásame en xeral con todas as actividades. Despois pasa que hai moitos que despois interesan e te escriben polas redes sociais para preguntarche sobre material ou sobre para que lle recomendes algún tipo de cousas que realmente lle interesaron pero que non o din, non exteriorizan cando están cos compañeiros. Entón, que pasa? Con este libro chegamos, xa dixen, cunha cousa complicada que é a poesía. Emma sempre lles pregunta se lles gusta a poesía e cando eles din que non, porque a maioría din que non, ela di non vos creo, porque seguro que non atopastedes a un poeta ou a unha poeta que vos chegue, non? Tamén ela lles di que está segura que hai algún poeta ou algunha poeta entre esa xente, aínda que ao principio non se diga, como que se escribe a poesía e non se di. Entón, que pasa? Encontrámonos cun montón de rapaces e de rapazas que non exteriorizan se lles gusta realmente a poesía ou se escriben realmente poesía, pero nós imaginamos que realmente sí que hai certo interés. E como as actividades realmente son de poesía e de colaxe, estou aí eu facendo algo nun tamaño A3, máis ou menos, creo que lles interesa máis porque non están sempre pendentes dunha persona, poden ir cambiando, mirar como vai a colaxe, e cando estás mirando outra cousa que non ten que ver, o sea, cando estás mirando un proceso, realmente é máis fácil poñer máis atención ca orella. Igual que cando estamos falando por teléfono, estamos facendo garabatos nun papel, pois algo así. Eu creo que hai máis atención cara a Emma, cara a eses recitados, porque eu estou ao lado facendo tamén algo visual. O libro, claro, a recepción depende dos profesores. Cada vez, bueno, isto non o sei en realidad, pero non sei se cada vez se mercan menos libros, pero sabemos de clases, de grupos, que non leron o libro e outras que sí, que traballaron co libro, pero gracias ás profesoras que lles axudaron a traballar con el. De aí que a editorial, de aí que Emma pensara tamén en facer unha guía de lectura para profesores, para que traballaran cos nenos e cos adolescentes coa poesía de Xela, que a poesía de Xela non é moi fácil de entender ao principio, entón necesitas unhas claves para que che vayan marcando e que che vayan axudando a entender o seu mundo. Realmente, para nós, ou polo menos, sí, tanto para Emma como para min, como para a editorial, é moi importante que este libro funcione como maneira de achegar. Ao final sempre estamos falando de unha pildoriña, porque é un libro pequeno, repito, para achegar a poesía de Xela, neste caso, á xente. Eu sempre poño o meu exemplo personal, que a mí me funcionou, e que por eso animo a xente nova a lelo para achegarse un pouquiño a ese universo. Pero en xeral están, non sei, a recepción creo que é boa. Ao final, aínda que non coñezan o principio, sempre lles gusta ao final, ou polo menos lles gusta a combinación de actividades. O sea que realmente saímos das actividades moi contentas. Así que creo que é boa. Laura, não sei se a Emma vai conseguir ainda intervir de alguma forma por conta da conexão. Não sei também se você gostaria de falar mais alguma coisa, porque a gente vai ter um momento para perguntas também no final, né? E vocês comentaram muitas coisas interessantes. Eu tenho o livro, só não consegui terminar de ler por conta do evento, enfim, muita coisa acontecendo, mas vocês comentaram sobre a relação das Xela Arias com a música.
Isso é uma coisa que tem aparecido em muitas palestras durante a semana, então isso é bem interessante, né, de como vocês também se valeram dessa interdisciplinariedade, desse interesse que ela tinha, ainda mais você como musicista, né, como você incorporou isso. Acho que a gente pode explorar isso no momento das perguntas. A questão da fanzine, porque a gente comentou também da facilidade que a Sheila Arias tinha de publicar livros, né, pelo editorial Galáxia, que ela não fazia assim. Não tem uma ideia de marginalidade, de uma poeta de periferia, que eu acho que também dava jogo para ela ser subversiva, trazendo uma questão bastante diferente para dentro da poesia. Acho que a gente também pode comentar sobre isso. E é uma pena que hoje é o dia que o Samir não vai poder estar, que é o professor também da organização, porque ele trabalha muito com isso também, né, trabalhar não, mas tem essa relação bem legal com as novas artistas da UERJ, que trabalham com fanzine, como a Juliana Gama. E vocês comentaram agora no finalzinho sobre a questão da venda, né, da recepção. E também é uma coisa que está muito em pauta, porque números foi um êxito, né? Tanto as reedições da Sheila Arias quanto os livros de biografia, os livros em homenagem a ela, né? A Marga ontem comentou com a gente, né, do SEGA, sobre a compilação que fez a Tio Nogueira, que foi minha professora em Santiago, e também como é que foi a recepção do livro. Então, acho que tem muita coisa para a gente explorar nesse momento de pergunta. Mas como a gente já está avançando no horário e a gente ainda tem o Hugo, eu queria saber se você gostaria de concluir de alguma forma a sua fala para a gente retomar, e espero que a Emily consiga também participar desse momento das perguntas, da interação com o público também para ela receber esse feedback, e aí a gente passaria para o Hugo. Está de acordo? Você entende? Você ouviu, Laura? Hola. Que me perdo. Por certo, di Emma que non é capaz de conectarse, que tedes que disculpar, vale? Que nos está escoitando, parece ser, pero que non é capaz de facer nada. Entón, pois eso. Que me dices? Perdona. É que queria... Ai, perdoade-me. É que queria dicir-vos que, como xa estamos avanzado no tema do horario, porque xa vai dar as 3 aquí, claro, ainda xugo para falar, pensei que trouxeches muitas cousas interesantes para falarnos, pero pensaba en debatelas no momento final, cando a xente vai facer preguntas, abrir o micrófono e falar con vostedes tamén. Vale. Sí, porque falaches moitas cousas interesantes, como a música, a fanzine, a venda dos libros, que son temas que xa apareceron en outras charlas esta semana, que non nos esgotamos a discusión, así que pareceme genial que levantemos outra vez este tópico. Pero non sei, se queres concluir a túa fala e logo pasamos para Hugo e despois para as preguntas. Que te parece? Vale, non, eu por min dadelle paso a Hugo porque xa nos retrasamos bastante e despois xa pues, esperamos a ronda de preguntas, vale? Vale, perfeito. Pois só um momentinho que vou apresentar o Hugo. Ai, agora eu falo em português, que agora eu vou apresentar o Hugo. Bom, vamos começar aqui. Só um momentinho para eu poder aceitar aqui a solicitação. O Hugo ele é professor universitário de galego, atualmente está trabalhando como leitor de galego na USP. Ele é poeta, tradutor e intérprete plurilingüe, ele trabalha tanto com inglês, francês, italiano e português, também tem um currículo imenso. E a Emma, eu vou comentar assim, brevemente algumas coisas, e o que o Hugo julgar mais importante a gente pode falar também, quando passar a palavra para ele. Ele tem mestrado universitário em tradução especializada, francês, inglês e espanhol pela Universidade de Córdoba, da Espanha. Também estou fazendo curso de Cultura Galega e Imigração na Universidade Liber Quaré. Eu também, aí somos companheiros, Hugo. Deixa eu ver, também tem graduação em Galego e Português, estudos linguísticos e literários pela Universidade da Corunha, mestrado em Ensino de Espanhol como Língua Estrangeira pela Universidade Pablo de Olavide de Sevilha, na Espanha. Tem mestrado em Língua e Cultura Italiana para estrangeiros em Università degli Studi di Napoli, l'Orientale, da Itália, onde ele participou de um programa de intercâmbio aqui no Brasil, na Universidade de Minas Gerais. Nesse intercâmbio, ele pode até comentar um pouquinho mais, ele ministrou um curso de galego aqui para o alunado brasileiro, para o público brasileiro.
Bom, o currículo dele é imenso, ele tem diversos mestrados e agora também está terminando o doutorado, né, Hugo? Então, é uma pessoa também que tem muita coisa para compartilhar. Não me alongar, eu vou passar a palavra para o Hugo. Bem-vindo de novo, porque eu também tenho acompanhado a semana inteira. Então, Hugo, quando você quiser começar, a palavra está com você. Obrigada. Grazas, non sei se me escoitades ben. Sí. Quería só puntualizar que o doutorado aínda non o fixen. Comecei na UFMG, mas parei... Sim, desculpa. Eso, outro está moi ben, moitísimas grazas. Grazas a ti, grazas a Claudia, e grazas a este intercambio online que é posible grazas ás tecnoloxías, non? Porque sempre nos queixamos, non se escoita, estou acostumada a facer as palestras, os faladoiros personalmente, mas eu creo que grazas a que é online ou virtual podemos establecer un diálogo Brasil-Galiza. Entón eu vou complementar o que dixo Laura e o que tamén foi anunciando Emma sobre a música, a arte, como elas influíron na obra de Xela e tamén intentar descifrar a súa poesía. Como dixo Laura, as persoas novas sintense atraídas pola imaxe visual do libro, mas o problema despois é que non nos saben interpretar. Falta bibliografía, faltan estudos sobre cales son os símbolos dentro da poesía e como se pode interpretar, e por iso quero facer esta intervención e vou contextualizar a Xela dentro da época en que escribiu, para poder descifrar mellor esa poesía. Entón, se me permitides, vou compartir aquí a presentación que fixen. Aquí, estades vendo ben? Estamos sim, Hugo. Grazas. Entón, eu chamei Xela Arias e a xeración contracultural porque esta palabra aparece neste libro de Yolanda Castaño, Xela quiso ser ela, que é unha biografía para nenos, precisamente publicada na colección Merlín, que é icónica, non? Na vida de Xela Arias. Me parece moi interesante porque eu xa tiña pensado que Xela Arias pertencía a esta contracultura. Yolanda Castaño o único que fixo foi rectificalo, non? Confirmalo. Leo, eran os anos 80. Naquela época, por todo Vigo puxérase de moda unha actitude e unha estética contracultural, por tanto, contraria ao ata entón establecido. Un espírito liberador corría polos bares, as tabernas e os pubs nocturnos. Polo tanto, a contracultura está definida neste libro de Eloi Fernández Porta chamado Afterpop, que é unha oposición á alta cultura, é dicir, contracultura segue sendo cultura, mas é unha contestación social que utiliza novos medios de comunicación que non eran os soportes que se utilizaron ata entón, que se apoia no antisocial, se opón ás familias conservadoras, é dicir, a burguesía, a ideoloxía franquista ou a todo aquilo que corresponde coa idea tradicional de cultura como falocéntrica, racista, onde as mulleres non teñen ningunha voz, que só está feita para o home branco, non? O espírito é liberal, democrático, e dalle voz a persoas do mundo underground, é dicir, persoas que non sempre teñen acceso á cultura, que son as grandes masas, e moitas destas persoas estaban marginalizadas. E tamén intenta transformar a consciencia e os valores de comportamento. Por exemplo, Xela o fará con Darío a diario, en Como ser nai.
Se non me escoitades, interrumpídeme, por se corta. Entón, a contracultura é unha cousa interdisciplinar, non é só de un campo específico do saber, inclúe arte, historia, lingüística, música, cinema, filosofía, vida cotiá e literatura. Vou explicar un pouquiño de cada elemento. Por exemplo, de arte, Laura e Emma xa o comentaron, elas utilizan unhas novas tendencias que son herdadas das vanguardas dos primeiros anos do século XX. Sabedes que a arte rómpese principalmente co fauvismo e tamén con Marcel Duchamp, que pon como peza de obxecto de museo un orinario, e isto chama a atención porque é ir en contra de todo o que se pensaba ata aquel momento. Tamén aparecen outros tipos de arte a partir dos anos 50, e isto ten a ver coa Segunda Guerra Mundial, porque as persoas queren facer algo novo, non ten sentido repetir o que xa está esgotado. Entón, hai unha arte que se chama performática, iso inclúe o happening, art povera, body art, e arte máis efémera, que está un pouco en consonancia cos primeiros anos de literatura e de arte, como os bisontes de Altamira, é dicir, arte que non é feita para a posteridade, senón é feita para un momento concreto, e despois desaparece. Só que en Altamira temos o privilexio de que ficou ali. Os novos vanguardistas da segunda metade do século XX son Warhol e Basquiat. Basquiat é especialmente importante nos suburbios de Nova York porque ele é negro e ademais el fai un tipo de pintura, de dibuixo que é infantil, non? É como un pouco Chagall, mas ao mesmo tempo moi maduro. Ele establece unha ponte entre o que podería dicir un neno facendo un debuxo que diría un adulto. Entón é unha arte moi complexa, mas cando a vemos é moi simple. É un collage, non? Como vedes aquí no fondo un coche, ao mesmo tempo combinan figuración con arte abstracto. En Xela Arias isto é evidente na portada, unha capa de Denuncia do equilibrio, o primeiro poemario, porque está ilustrado por Xosé Guillermo, que ten unha arte moi influenciada por estes artistas. Tamén este tipo de arte vai aparecer nos suburbios das grandes cidades e aparecen barrios marxinais a moda, como son Malasaña en Madrid, en São Paulo todo comeza na Vila Carolina, despois pasa para a Rúa Augusta. Vedes aquí que a Avenida Paulista nese momento a representación da verticalidade, son cidades modernas feitas para o século XXI, co coche, con edificios moi altos, grandes rúas, e Vigo tamén se une a ese delirio edilicio e o símbolo o chamado Scalestric, que quen viviu en Vigo neses anos o coñece, que foi demolido porque pensábase que era un atentado contra a estética da cidade, era un acceso entre a rúa e a autoestrada e pasaba polo aire. Era desnecesario, non? Era un intento de que non houvese atascos, mas ao final non foi unha solución. Tamén na historia, xa deixando de lado a arte, todo ten a ver con unha época máis libre. Terminan as grandes dictaduras no Brasil, en España, en Portugal, entón hai máis liberdade de expresión, non? Lembrade letras de cancións da movida, por exemplo, de Alaska
¿cómo pudiste hacerme esto a mí? En que él aparece como que está matando a outra persoa que está co mozo, co que la quere, e non ten problema de asasinalo co coche, non atropelándoa. Entón isto durante o franquismo sería impensable. Hai tres grandes acontecementos que me gustaría destacar porque son altamente performáticos, que son as nais da Plaza de Maio en Bos Aires, con eses velos que levaban e as pancartas. Considérase que América Latina é especialmente performática nas súas manifestacións. Tamén a caída do muro de Berlín, que foi moi simbólica, porque xa se sabía que as Alemañas estaban nun momento xa prácticamente pacífico, entón a caída foi igual que a Revolución dos Cravos en Lisboa. E tamén o VIH e o SIDA, que se descubriu, aunque xa existía, non? Pero os médicos, os científicos lle deron nome, e isto marcou moito tamén a esas masas marxinais. Na área da lingüística se aproba o Estatuto da Autonomía de Galicia e de outras comunidades autónomas en España, e iso fai que o galego sexa unha lingua cooficial. É necesario crear unha nova bibliografía, por exemplo, traducir a literatura universal para o galego. En ese sentido, Celarias contribuiu fortísimamente. Digamos que faltaban especialistas ou profesionais de galego e sempre se intentaron escoller persoas que falaban galego desde a infancia, é dicir, galego falantes, que viñan do mundo rural e que traballaban no mundo urbano. Por iso Celarias é unha figura tan importante, porque ela criouse, non? No medio rural e foi para Vigo con 7 anos. E o Xabarín tamén é moi importante porque é a dobraxe de series para nenos. Os nenos comezan a ver o galego como unha cousa natural. Falábamos antes dos fanzines, precisamente era moi frecuente neses primeiros anos fanzines en galego, bandas deseñadas. Celarias vai escribir os seus primeiros poemas neste Catarsis e tamén no Faro de Vigo. A música está dominada polo movimento que chamamos a movida, aínda que este termo é un pouco controvertido. A movida realmente existiu en todos os países que saíron dunha ditadura, porque foi a música como expresión da liberación. En España chamouse así, mas no Brasil tivestes o mesmo proceso, chamado de diferentes maneiras, mesmo posttropicalismo. Puxen ese diálogo España-Brasil porque é moi pertinente, non? Tamén Londres, con Camden, que é un dos primeiros barrios a ser bohemios ou punks, con Lou Reed, que foi un gran referente para Celarias. No Brasil tedes a Torcuato Neto, que tamén era poeta, Casusa, Baby Consuelo, e nos en España, en Madrid, Tino Casal e Alaska, non? Primeiro Caca de Luz, despois Alaska Pegamoides, Alaska Tinarama e agora Fangoria. Este libro é moi interesante porque fai unha crónica da cidade de Vigo nesa década da movida. Vigo a 80 revolucións por minuto de Emilio Alonso. El di que hoxe sería impensable unha segunda movida, que aquel movimento foi único e foi tan vivo, tan reivindicativo que non se viu tal cousa de novo. O acto fundacional é un concerto de Siniestro Total o 27 de decembro de 1981 no Teatro Salesianos. Tamén Alberto Comesaña, que coñecedes por Amistades Peligrosas, foi a voz de Semen Up, que se proclamou porno artista.
Entón, a pornografía tamén ten unha importancia na movida, e fíxose unha reportaxe en que se dixo que Vigo era a Madrid que se escribía con V, polo movemento tan grande que había nas rúas a noite, os fins de semana. Aínda que pénsase que isto foi un pouco exaxerado, mais apareceron moitos grupos que cantaban en galego. Tamén outros que cantaban en castelán, pero que eran de Vigo. Sociedade Anónima, Golpes Bajos, Aerolíneas Federales, non? Quen é galego coñece desa época a Silvia Superstar, os Resentidos, mesmo Xela Arias compuso as letras, non? Os locais máis famosos eran el Manco, el Kremlin, Ruralex, que despois se transformou en Vademecum, e máis tarde, no inicio dos 90, o Iguana Club, tamén a aparición de novos grupos como Killer Barbies, Los Piratas e La Marabunta. Eu mesmo, cando tiña como 15 anos, vivín este proceso, porque antes da crise que tivemos tan grande ao final dos años 2000, Vigo era unha cidade que aínda estaba moi efervescencia. Eu lembro de ir ao Vademecum e facíanse recitais de poesía, como dicía Xela Arias tamén. Ela ia a estas discotecas a escoitar rock, por exemplo, en Churruca estaba a Fábrica de Chocolate, mas ao mesmo tempo había moitas persoas así, desta contracultura, destes grupos, que recitaban en outros locais tamén, como era La Galería, ou La Joaquina, que era un bar de jazz. O cinema tamén se renova, sabedes, a primeira película así, polémica, despois da morte de Franco, é Cría Cuervos, o mesmo ano, non? Almodóvar, que está involucrado coa música ao inicio, xunto a Fabio McNamara, David Bowie, que fai esta película do Labirinto, Brian De Palma, que interpreta a súa propia versión de Blow Up, el fai Blow Out. Blow Up é a película italiana dos anos 60, en que se fai como unha homenaxe á fotografía. Blow Out fai unha homenaxe ao son, porque os anos 80 é puro sonido, sabedes, retumbar na discoteca. E tamén os irmáns Dardenne, con esta película ou este filme, La Promesse, que retrata a cidade de Charleroi, en Bélxica. Este mozo de 15 anos ve como na empresa do seu pai, que é de fabricación, de construción, ten empregados a uns emigrantes negros, e a un se lle cae unha viga e morre. Como non ten papéis, ele foi testigo desa morte, aparece unha serie de problemas. Esta película é moi interesante porque retrata o degrado tamén da cidade de Charleroi. En filosofía temos o existencialismo, que é un pouco anterior desa época, mas que aínda está vixente, con Sartre e Simone de Beauvoir, e tamén Michel Foucault, que problematiza a cuestión das prisións, das cadeas. Precisamente o Museo do Marco de Arte Contemporánea de Vigo era unha das prisións que Michel Foucault pois pon en evidencia que non é unha maneira adecuada de tratar un preso, porque atenta contra a súa liberdade. Na vida cotiá temos a construcción de grandes blocos, que no Brasil foi unha febre, non? Que parten das ideas de Le Corbusier. Esta é a unité d'habitación de Marsella. En Vigo prodúcese tamén unha febre que destrúe antigos edificios debido a mala xestión
da alcaldía, do concello, pois se perdeu moito patrimonio importante, non? Tamén os fliperamas, os xogos recreativos e o vogue, que sobre todo dos países de fala inglesa, que son esas persoas, especialmente a comunidade homosexual, transexual, que fai uns bailes que parecen unha pose de modelos, porque eles se querían sentir importantes dentro da marxinación. Na literatura que nos interesa, que o que viviu Xela Arias, temos por un lado aínda os ecos da xeración Beat, como Jack Kerouac, On the Road, que dá voz aos marxinados. Aínda que este termo de marxinado é controvertido, porque se ven no Brasil temos a literatura marxinal de Chacal, Ana Cristina César, hoxe non se ve así como tan marxinal porque eran persoas con diñeiro, eran persoas que pertencían a grupos de privilexiados, entón prefiro ese mimeógrafo, non? Tamén a escritura perigosa, que é o Dangerous Writing, de Tom Spamauer, este The Man Who Fell in Love with the Moon, que mostrar na literatura cousas desagradables, e o protagonista é un indígena norteamericano. Tamén temos o Islam, a aparición do Islam nos barrios menos favorecidos de grandes cidades brasileiras, São Paulo, Río, e outros escritores, os homosexuais como Leopoldo María Panero en España, o Eduardo Aro Ibars, que é este da foto, e tamén na Galiza a Luís Pereiro, non? Máis transgresores. E Xela Arias, digamos que é unha combinación de todo isto, máis que ela é unha muller, entón tamén retoma un pouco a voz que iniciou Rosalía. Mulleres no mundo galego, grazas a Xela e a outras pioneiras como María Xosé Queizán e Xoana Torres, permiten que haxa moitas máis. Ana Romaní, Olga Novo, María do Cebreiro, mas sabedes que hoxe na Galiza estáse vivindo unha explosión de mulleres poetas, non? E no Brasil tamén coincide que hai unha gran cantidade de mulleres poetas ou romancistas, non? Novelistas, entre outras Clarice Lispector, Hilda Hist, Ana Cristina César, Pagú, Angélica Freitas, que hoxe é bastante famosa, e Conceição Evaristo. Por exemplo, Ana Cristina César ten esta pasaxe que me chamou a atención, que é un poema: estas molas a xemer no cuarto ao lado, Roberto Carlos a xemer nas curvas da Bahía, o cheiro inebriante dos cabelos na fila enfrente no cinema. O sea, para os poetas desta época, o cinema, a música, o tabaco, os excesos, as drogas son moi importantes, mesmo o SIDA, non? Porque moitos van dedicarlle poemas a estes problemas sociais. Xela Arias tamén digamos que pode relacionarse con Clarice Lispector porque ambas non traballaban do diñeiro da súa escrita. Xela Arias era editora, era profesora, ela non vivía do diñeiro de publicar, de feito só publicou 4 libros. Clarice Lispector tampouco. E teño un vídeo aquí que gustaría mostrarvos que é perfeita simbiose entre Xela Arias e Clarice Lispector, o de rexeitar o escritor que se lucra pola súa profesión, como que hai un se rexeita o escritor que vive para escribir, como fai, por exemplo, Paulo Coelho. Decídeme se vedes o vídeo.
Mas a partir de qual momento você efetivamente decide assumir a carreira de escritora? Eu nunca assumi. Por quê? Eu não sou uma profissional, eu só escrevo quando eu quero. Eu sou uma amadora e faço questão de continuar a ser amadora. Profissional é aquele que tem uma obrigação consigo mesmo de escrever. Ou então com o outro, em relação ao outro. Agora, eu faço questão de não ser um profissional, para manter minha liberdade. Hugo, seu microfone está desligado, a gente não conseguiu ouvir. Ah, perdão. Agora escoitou-se, verdade, o vídeo? O vídeo, sim. E agora a gente também está te ouvindo. Ah, perdón. Só dicía que o que teñen en común Sela Arias e Clarice Lispector é precisamente que priorizan a liberdade antes que someterse a unha especie de escravitude de ter que cumprir uns prazos que marcan as editoras, porque iso é como que oprime o poeta e a súa inspiración, porque saber que ten que respetar uns prazos é como constraxedor, non? Non lle deixa escribir cando quere ou no momento que é oportuno. Un escritor, se quere, pode deixar de escribir durante anos ou pode escribir moitas cousas de súpeto. Dixeron tamén Laura e Emma que a música foi moi importante na escrita de Sela Arias, mesmo Monse, no documentario chamado A Palabra Esgazada, que está en YouTube, a páxina da Real Academia Galega, di: Sela Arias vai estar moi influenciada polo mundo da música. A ela, máis que as poetas anteriores, a influíron os grupos de música. Por iso, cando analizamos a poesía dela, temos que quedarmos con que música escoitaba. Entón, eu vou ter en conta esta frase ou o que di Monse para analizar as poesías. Entón, podemos comezar a ver como é a escrita de Sela Arias. Ela escribe nos anos 80, o primeiro libro de 86, un momento en que Vigo se caracteriza polas loitas obreiras, os chamados piquetes, non? Que é iso de queimar os contenedores de basura, de facer unhas grandes manifestacións violentas. Tamén hai moitas reivindicacións feministas. Mesmo miña familia me contaba que había días en que Citroën se enchía de mulleres que non deixaban os maridos sair de casa porque reivindicaban os dereitos. Tamén en Pescanova. As mulleres, lembremos, eran as que traballaban como marisqueiras, que aínda hoxe é así, nas fábricas de tabaco, nas fábricas de conservas. Entón, a muller en Galicia sempre estivo exposta ao mundo obreiro. A escrita de Sela Arias é intempestiva, foi calificada así, porque ninguén a esperaba. Nun momento en que iniciase unha nova etapa do galego, en que esta lingua era vista como para persoas intelectuais revolucionarios, máis para adultos, non tanto para persoas novas. Era como unha lingua que estaba vencellada a unha cousa máis arcaica, e Sela é unha das pioneiras en renovar esta imaxe do galego. O galego é unha lingua cosmopolita, contracultural, non? E para iso, ela se vale de importantes poetas como Rimbaud, Novalis e Whitman. Ela publicou 4 libros, como dicen, Denuncio do equilibrio, en que dice que é o poemario urbano, mas neste poemario está tan presente a cidade como o campo.
é como unha maneira de querer achegar o campo á cidade, non? E o fai a través de teorías que penso que ela coñecía a través das traduccións que fai de Baudelaire, por exemplo, e a revista dese spleen, que é o tedio da cidade, a monotonía. Tamén Tigres como a cabalos, que é ese libro famoso que combina fotografías de persoas espidas, entre elas a propia Xela, comeza a usar moitos neoloxismos. Darío diario é unha exaltación da liberdade, e máis que un eloxio ao seu fillo que acababa de nacer, é un manual sociopedagóxico para nais que ensina ás nais a como criar os fillos da maneira non franquista e tradicional, é dicir, posesiva, senón máis libre, máis democrática, máis diferente. E tamén se exalta a voz dela mesma como muller poeta, porque os homes non poden ter fillos, as mulleres sí. Elas son as que levan a xestación durante meses. Entón, facer un libro dedicado á maternidade e tamén eloxiar a figura femenina. Intemperiome, que está mal o acento, Intemperiome, de 2003, é o poemario que se considera máis elegante, profundo e complexo, aínda que para min o favorito é Denuncia do equilibrio, porque ademais é da época da movida. Entón, se comezamos a ver os poemas, este o escollín da antoloxía de Chus, que é Poesía Reunida. Temos este poema en que se ve ese spleen de Baudelaire aplicado á cidade de Vigo. Ela mesma inclúe frases enteiras traducidas de escritores franceses do simbolismo. Por exemplo, aprecio sen vértigo a extensión da miña inocencia, que sería unha frase de Une saison en enfer de Rimbaud. Quer parar era deixar toda reliquia, toda arela subastada polas rúas, ti espiaba a miña falda e eu nela escondía unha tempada no inferno. Ela ata copia a frase do libro de Rimbaud e a aplica ao seu poemario. En min teño a paisaxe, portais agardaban taxis, aquí vedes a combinación rural-urbano, na lamentable presa da escapada, e percorren esta beira da cidade cabezas hinchadas de sopor, ese tedio, ese spleen. Érgome e Vigo vai aínda dormindo, neboeira salgada, a electricidade electrizado pasariño, que te ollo musicado e vas no silencio húmedo. E tamén ela fala sobre a bebida, o alcohol, o tabaco. Dei volta e preferín beber pola cidade adiante. Se sabedes, a movida viguesa está realmente dentro do espírito de Xela. Ela tamén retrata esa velocidade da movida que ten relación co surrealismo e co futurismo. O futurismo de Marinetti, por exemplo, en este poema que é de Denuncia do equilibrio, falareiche de noites agardando no fetiche do rock, os teus silencios, negado o desenfreno, nos pechados aceleramos un Buick. Buick, teño aquí este coche, pois aparece no poema como sinónimo de velocidade. Eu collín un poema de Marinetti que reflexa esa angustia pola velocidade, polo exceso, non? A cidade se está renovando, hai demasiada construción, hai ese movimento contracultural. Franco acaba de morrer, que é o que está pasando. Estas persoas estaban vivindo nas súas carnes como un exceso de renovación. Veemente Dio d'una razza di acciaio, automobile ebbra di spazio, che scalpiti e fremi d'angoscia, rodendo il morso con striduli denti.
aquí vedes tamén a importancia da performance dentro de Marinetti, cando nesta época non se falaba de performance. Vedes que hai como uns anuncios do que vai vir despois ao longo do século. Tamén ela fala sobre o tempo dentro desa estética do tedio, en Xela, en Denuncia do equilibrio tamén. Cuestiónase o tempo monocordeo que acocha o misterio, el quen somos nós escribindo, bebendo, por non suicidármonos. A visión é máis pesimista, non? Mais cunha esperanza, pois non saberíamos utilizar o desencanto para vencer a estadía. O sea, que é necesario saber o que é desencanto, ese tempo parado para apreciar máis a vida. E máis ese tempos consagrados que se me revelan incongruentes, nun estrés permanente que deriva na parálise. Este poema fíxome lembrar a Mario de Sacarneiro, que é o gran modernista portugués deste poemario Indicios de Oiro, por exemplo, nesta frase moi famosa, que meu alborozo de oiro e lúa tiña por fin que transbordar, caíume a alma ao medio da rúa e non poso ir a apañar. O sea, tiña como a alma no peto e cando foi collela se caiu. É unha imaxe da escisión do eu. Precisamente Xela tamén é un ser extindido. Nos cafés espera a vida, vedes esa importancia do mundo urbano, dos cafés, que nunca ven ter comigo. Non me fais ningún castigo, que o tempo pasa en corrida. Esa corrida é o mesmo estrés do que fala Xela, no? Da velocidade. Ela tamén ten este poema en que comezan a aparecer os símbolos, un vagalume, as moscas sempre visto como a morte, obstáculos da vida, cousas que nos atrapallan, non? Que nos estorban. Hai un poema tamén de Ana Cristina César, que é do 82, que fala precisamente desas moscas. Fala do sono que é interrompido por ruidos. É un pouco a mesma idea. Ela di que as moscas sobrevoan o cadáver do teu pai e a dor. Non ousas, non? Entón, a partir dese vagalume e moscas, vamos ver outros símbolos que son moi recurrentes ou moi canónicos dentro da poesía dela. A gaivota, o cormorán, o cabalo e a faísca. Eu penso que a maior parte destes símbolos son procedentes da tradición modernista e simbolista que xa existía no século XIX. Por exemplo, o poema do cormorán, que é de Intemperiome, pois se non me conteño, era sobredose de inferno de contidos e abatibles e rochas e cormoráns inmensos. Pódese ver que o cormorán é unha adaptación do corvo, que é un dos grandes protagonistas do modernismo, do simbolismo, tanto en Francia como en Estados Unidos con Edgar Allan Poe. Lembremos de The Raven. Este poema é de Pagú, que tamén fala dos corvos. Entón vedes que estas mulleres, entre elas, falaban dunha mesma cousa. Por iso, Xela chamase, acostuma dicirse que a poeta galega sen xeración, mas para min Xela non é illada de nada. Xela está retomando unha voz de muller que está presente en varios lugares do mundo, tanto en América Latina como en Europa. O corvo ensina a coñecermonos, carga a alma dunha vida para outra, é divino. Tamén simboliza a morte, a soidade, o azar, o mal presaxio, o mal agoiro. É dicir, é unha contradición o corvo. Pode ser unha cousa boa como unha cousa moi mala. Tamén é a creatividade, non? É o sol. Lembremos que o corvo está en Baudelaire, Le Corbeau, non? Que é moi importante. Tamén a ave mariña, ese cormorán, está presente no poema de Baudelaire,
o albatros. Entón, creo que Celarias quiso adaptar para o galego unha tradición francesa ou unha tradición que existiu do corvo en Estados Unidos. Ese albatros, ese corvo adaptou como cormorán, que é unha ave típica das Illas Cíes, é dicir, é un dos símbolos de Vigo. Tamén o cabalo, vedes que está presente en varios poemas de denuncio de equilibrio. O cabalo simboliza riqueza, liberdade, velocidade, espiritualidade e beleza. Cando as persoas andan a cabalo, se senten sen amarras. Cabalos desbocados pola praia, cabalos soñando, cabalos embelesados. O tigre do título Tigres como cabalos é curioso que ven do persa, este pasou pro grego tigris, este pro latín, e significa frecha. E casualmente vemos no libro a xela como en forma de arqueiro, só que non ten frechas e arco, ten unha botella e un vaso. Mais o exmarido de Xela dixo que este poemario, as fotos aparentemente eran arbitrarias, mas el sabía que non o eran, porque Xela xoga moito con estas simboloxías, estas metáforas. As faíscas tamén, as claves do clavicordio, o mar derrochando faíscas, plácida fogueira o meu corpo deitado, amodorrado, imaginando unha hora na que o meu agarimo deseña outra volta países licuados. Chamoume a atención que vin unha especie de crónica de Tamara Montero que foi publicada hai uns días na Voz de Galicia, en que fala sobre Xela Arias, precisamente utiliza a palabra faíscas. Chegan murmurios afastados de intifada, pasaron tantos anos e aínda compre arrebolar palabras ao xeito de pedradas, faíscas estarrecedoras sobre o ceo desa terra pola que te esgazabas. E aquí o mar derrochando faíscas é un oxímoron, o mar non pode derrochar fogo. E as claves do clavicordio tamén é unha literación, ou seja, a poesía de Xela Arias, aínda que sexa contracultural, é extremamente culta. Ela coñecía os clásicos un pouco como que acontece coa xeración mimeógrafo. Ela procede dunha familia culta, non? E temos tamén unha poesía reivindicativa que me fixo lembrar a Conceição Evaristo, Miña lei de me nacer así tan negra por elección, máis coitelos para que atende, mírame. É a mesma que esta poesía de Conceição Evaristo, a miña voz aínda ecoa versos perplexos con rimas de sangue e fome. Do negror de meus océanos a dor sumerxe revisitada. Entón falan da mesma cousa, que é a voz dos oprimidos. E por último, isto xa é a última diapositiva, o último poema que pareceme o máis fermoso de Xela Arias, que ten unha simboloxía moi complicada, unha metáfora que se estendeu ao longo da historia da poesía, que é a do espello. Lembrade tamén Guimarães Rosa ten un conto dedicado ao espello, e o espello simboliza moitas veces a voz, o eu lírico. É a escisión do eu no espello onde está máis evidente. Aquí, por exemplo, tedes unha cita de Michaud: o espello é un produtor de imaxes, fonte de reflexión, invítanos a reflexionar. Para Gaston Bachelard, os espellos son obxectos demasiado civilizados, manexables e demasiado xeométricos. E a Ana Cristina César tamén non fala do espello, mas fala precisamente desa escisión ou de ver na imaxe reflectida do espello a inspiración poética, ou seja, é para falar sobre metaliteratura. Vou ler o poema de Xela Arias de Denuncio do Equilibrio tamén. Rompo 20 veces o espello, esnaquizo a cara nos cristais.
estou em um enjambement, não? É que podo confundir dudas e paixões, e non quero, son predisposta. Os erros do corazón. A miña man indica non nos fíos das redes unha prisión. E cantas cousas non me ensina esta visión? Ou seja, ela di que rompe moitas veces o espello, o fai anacos, a súa propia cara non a quere ver, e di que neses reflexos ve dudas e paixóns, é dicir, é a imaxe dela do seu subconsciente, o que ela non lle gusta ver, mas que no espello lembran que siguen aí, no máis profundo do seu ser. A miña man indica non nos fíos das redes unha prisión, é dicir, se ela rompe un espello, sangra, mas esa sangre lembralle que non é unha prisión, o sangue faile lembrar que está viva. E cantas cousas non me ensina esta visión, é unha forma de falar metaliteraria, ela está falando dunha visión que chegaría ata a prisión, e esa visión que ten a describe no propio poema, ou seja, está facendo unha reflexión metaliteraria no seu propio poema, é moi interesante. É o poema de Ana Cristina César, máis ou menos é a mesma idea. Ollo moito tempo o corpo de un poema, ata perder de vista o que non sexa corpo, e sentir separado de entre os dentes un filete de sangue nas enxivas. Precisamente a mesma idea. Por iso digo que Xela Arias non é un suxeito illado no contexto en que viviu, de feito, empapouse e embebeuse completamente da cultura do seu tempo do século XIX. Ela fixo con iso algo novo. Penso que isto que temos que transmitir para as novas xeracións. É dicir, a transgresión é coller o antigo para crear algo novo e irreverente, e transgresor. É utilizar o noso día a día, como a cidade de Vigo, o Cormorano, os símbolos da cidade, a velocidade, as nosas frustracións. E con iso termino. Douvos as grazas, espero que agora entendades mellor Xela Arias e que a leades con outros ollos, e deica sempre alá onde este. Obrigada, Hugo. Agora, como a gente tinha previsto, a gente pode abrir para as perguntas, para comentários, né, o que vocês acharem melhor. E só lembrando, né, que essa atividade está sendo gravada e vai ser disponibilizada no YouTube em breve. Então, quem não estiver confortável, pode mandar sua pergunta no chat que a gente lê, tá bom? Aí agora a gente dá sempre aqueles segundinhos para ver quem se anima. Tayane, queria já começar, então, primeiro parabenizar, né, as intervenções que foram muito interessantes. É interessante para nós, porque a gente vai conhecendo um pouco mais a Xela Arias, e o que eu achei assim, muito bem conjugado foi que hoje nós temos uma visão, quer dizer, cada palestrante pegou um aspecto, então a gente vai vendo como ela tinha uma poesia, uma cultura, uma intervenção, quer dizer, era uma artista, né? Eu acho que, além de ser poeta, era uma artista, né? Porque tem toda essa questão da performance, do trabalho conjugado com as outras artes. Então, eu achei que as palestras, né, as comunicações se combinaram, né? Parece até que foi tudo muito conjugado, está muito interessante. E o que me parece, eu gostei muito do que o Hugo levantou, né, com relação ao tempo, né, em que ela escreveu e da aproximação que ela fez com a geração mimeógrafo, porque eu sou uma fã da Ana Cristina César, né, que é uma poeta que é fantástica, underground, essa geração então, inclusive da música, Sérgio Sampaio, né, Torquato Neto, dos poetas marginais, né? E pensando a Xela Arias, eu colocaria para vocês três, né?
uma questão que eu acho que é muito interessante nesse momento da década de 80, que ao mesmo tempo que a gente tem uma espécie de defesa do nacional, né? E aí passa até pela língua galega, etc., é uma defesa do local. Ao mesmo tempo, a gente está numa bifurcação que é a internacionalização, né? Que eu acho que foi o que o Hugo trouxe, como ela, na verdade, conjuga as outras culturas, né? Aquilo que está sendo discutido, a geração, a contracultura, né? E também recupera questões os símbolos, aquilo que está no modernismo, que está nos poetas, né? Que, na verdade, inauguram o modernismo, são os poetas franceses do final do século XIX, né? Rimbaud, Mallarmé, Baudelaire, mas que, de certa maneira, vão falar de um novo momento na criação literária. Então, eu acho essa bifurcação, né? Que eu acho que a questão é local, nacional e, ao mesmo tempo, universal. Como é que vocês veem a Sheila Arias? Como é que ela... O que vocês falariam um pouco mais sobre isso? É uma bifurcação, né? Porque também é preciso falar do nacional no momento que o galego está sendo ali defendido como língua. Como é que ela resolve isso? Eu queria dizer uma coisa, que a resposta a essa pregunta, esa reflexión, eu penso que se ve na construción da Unión Europea, que precisamente é simultánea a creación deste Xelarias ou o que ela viviu. Ela estaba nun momento en que se estaba creando a idea dun espazo común, a Unión Europea, en que o punto forte precisamente a diferencia e a diversidade, tanto regional como local. Se nós, por exemplo, entendemos Italia como país, vemos que cada rexión ten unha cultura diferente, que unhas cousas non teñen nada que ver coas outras, e ao mesmo tempo, se nós entendemos Sur de Italia como un espazo uniforme, imos encontrar que non é así, porque Nápoles ten unha cultura local moi forte que é única. Entón eu creo que ela quiso facer o mesmo con Vigo e co galego. Entón, como faltaba bibliografía en galego sobre o mundo moderno, sobre eses anos 80, ela quiso facer un tipo de poesía dentro desa idea de Europa, de combinar local, regional e tamén nacional ou europeo, se queremos, porque a movida non deixa de ser unha cousa nacional, non é só local, a movida nace en Madrid e despois pásase para Vigo. E traendo aos franceses, eu non sei se la lía en portugués do Brasil, eu creo que sí, porque traduciu a Jorge Amado, entón eu creo que non era allea a esa xeración. Eu creo que ela combinou moitísimas cousas e que era unha persoa extremamente culta e ela preferiu deixar o instituto para aprender na rúa. Por iso que aínda máis ela é contracultural. Laura, gostaria de complementar? O micrófono. Perdón. Nada, que non sei moi ben que responder a maiores sobre esta cuestión, porque eu son unha persona que cheguei a Xela hai pouquiño con este proxecto. Sí que me dou conta de... Ela dicía, aparte do que dicía antes do feminismo, que ela non o dicía todo o rato, o mismo pasaba con nacionalismo, entón é unha posición que ela tiña moi conscientemente e se empregaba esa lingua, obviamente era para que non para que estivera no mesmo sitio sempre, sino para que saíra tamén das fronteiras, igual que cando dicía que os libros non teñen que ser seres vivos que saian das estanterías e non que estean mortos nunha estantería. Eu creo que vai un pouco por aí, pero realmente tampouco vos podo contar moito máis porque son moi nova, estou aprendendo sobre Xela ainda.
Mesmo Gracias, assim, Hugo, por la obrigada. Eu queria só me intrometer rapidinho, Cláudia, porque eu gostei muito da sua pergunta. E, curiosamente, eu conheci, assim, a primeira vez que eu ouvi falar de Sheila Arias foi no livro Elas e o Parálgas Totalizador, da professora Helena Gonçalves. E fala da Sheila Arias justamente, é esse livro que eu até tirei minha câmera para ir correndo buscar, que é um livraço, assim, para quem estuda. Eu estudo nacionalismo, né? Mas para quem estuda a questão de identidade, gênero e língua galega, é um livro, assim, fundamental. E a professora Helena fala da Sheila num duplo marco, né, de identidade e nação. Ela como mulher, então tem a questão de gênero, a questão da identidade dela como mulher e a nação. Então é interessante também perceber como é que as palestras, né, de certa forma, conseguiram também mostrar essas bifurcações que ela estava inserida por ser uma escritora mulher na geração de 80, e as questões nacionalistas da língua, da cultura. Então, assim, é uma pergunta muito, muito pertinente e muito interessante. Recomendo o livro. Não é fácil de achar, tem que importar. Demora um pouquinho, mas vale a pena também esperar por ele. Não sei se mais alguém tem alguma pergunta. Ou gostaria de comentar também sobre o tema. Já apareceu uma aqui. É do Reinaldo Marquezine. Pensando na questão do espelho, do eu lírico e um observador, o passado, suponho que qual é a principal característica necessária da evolução da identidade, de crescimento, na opinião de vocês? Aí acho que essa é mais para o Hugo. Pois eu creo que aquí Sheila Arias o que quere dicir é que está rompendo co anterior, creando unha cousa nova, non? Mais os pedazos do espello continúan aí e tamén continúa o sangue de la loita. Entón é como se ela dixese: eu estou aquí facendo unha loita, rompendo con todo, rompendo con min mesma, mas ao mesmo tempo ela utiliza o pasado. Entón é unha maneira de xogar coas dúas cousas, tamén de romper coa dependencia do español. Tamén vexo aí unha reivindicación nacionalista forte. Lembremos que o pai de Sheila Arias era un gran nacionalista galego, entón ela tiña que ter iso dentro. Ela falaba galego nunha época en que como que o galego en Vigo era unha ofensa case, non? Sigue sendo agora como sinónimo de persoa do rural, unha vergoña. Ela rompeu este estereotipo. Ela reivindicou o galego como lingua de persoa xoven e co que se podía facer maravillas. De feito, Cormorán é unha cousa moi nosa, non? E que fixese un poema con este páxaro é moi bonito. Eu creo que injustamente foi esquecida e grazas a letras galegas nos hoxe a estamos eloxiando e hai máis investigacións, porque se non fose por este día eu creo que Sheila Arias caería no esquecemento. Sería unha pena. Non estamos valorizando as nosas propias letras, a nosa cultura, precisamente por esta suplantación que o castelán ten nas grandes cidades e que aínda non se conseguiu mentalizarnos que temos un gran problema e que o galego, se non facemos algo, vai terminar perecendo. Sheila Arias crea a súa propia norma ortográfica, non? No momento en que todo isto pois estaba emerxendo. Mais alguma pergunta? Acho que não. O mal da tecnologia tem que esperar um momentinho, que é esse momento das pessoas se organizarem no chat, formularem a pergunta, ou então abrirem o microfone. Bom, Cláudia, então encerramos? O microfone. Então, encerramos, né, o quarto dia das jornadas, agradecendo aí
à Laura, à Emma e ao Hugo, pelas interessantes intervenções, né? E também a Tayane e Gabriel, que estão aí no suporte, a Tayane coordenando a mesa, e acho que estamos aqui do UNUEG e o PROEG, né? Tem o Choan aí também, está o Fernando Osório. Vamos lembrar que amanhã nós temos o último dia das jornadas, com homenagem à professora Maria do Amparo Tavares Maleval, né? Que criou o UNUEG, criou o PROEG, e, enfim, esperamos encontrar com vocês também amanhã, nessa mesa de 2 horas. Fernando, você quer falar alguma coisa? Cláudia, antes temos que agradecer também ao Juan Iglesias, que foi quem colocou a gente em contato com a Laura e com a Emma, que foi nosso grande intermediário, também está sendo colaborador do PROEG. Tá, muito bem lembrado, Tayane. Cláudia, conseguiu resolver o problema da professora Laura Tato? Amanhã, pois é, a Laura não vai poder comparecer. Já vamos avisando que Laura, infelizmente, não vai poder comparecer, Laura Tato, da UDC, porque é o dia da vacina. Ela foi chamada para tomar a vacina, quer dizer, é por um motivo muitíssimo justo, não é? Então, teremos a professora Yara Frateschi Vieira, da Unicamp, né, fazendo uma homenagem ao Amparo, e Fernando e eu, como, né, coordenadores do NUEG e do PROEG, que foi criado pela Amparo, falaremos também muito brevemente, tá bom? Tá bem. Mais uma vez, né, agradecer a participação dos nossos convidados, parabenizá-los pelos trabalhos que estão realizando, né, e desejar que tenham muito sucesso nas carreiras de vocês, nas atividades profissionais, nas atividades, né, acadêmicas, e com isso, né, vocês possam cada vez mais abrilhantar aí toda a cultura, né, galega, brasileira, né, desejando tudo de bom para todos vocês. Muito obrigado pela presença de todos. Obrigada, gente. Até amanhã. Obrigada. Até logo.